Ola, boas tardes. Pois nada, comezamos a xornada da tarde. O obxectivo fundamental é presentar a cartografía de Carmela Porteiro, pero antes vou a facer unha pequena viaxe moi cortiña polo que é xa, digamos, vai ser a versión bella do álbum de mulleres. Como decían pola mañán a presidenta María José Porteiro, a Comisión de Igualdade, a antigua Comisión de Igualdade, se acaba de reformular el Centro de Documentación e Igualdade e Feminismos CEDIF, e iso ao mesmo tempo tamén implica que por fin podamos contar con unha páxina... Falo. E iso vai a, entre outras cousas, vai a repercutir en que teñamos unha páxina web na que por fin podamos dar cabida a todo o traballo de xa 14 anos do percorrido da liña de igualdade no Consello da Cultura Galega. O álbum de mulleres é o espacio web co que contou a Comisión de Xénero primeiro, a Comisión de Igualdade desde decembro de 1995, desde 2005. Perdón, xa botaba para atrás, desde 2005. Conta con diferentes espacios, podedes visitalos a través do cabeceiro, que está aí arriba. O que vedes en primeiro termo é o que lle chamamos biobibliografías, que ven sendo como o que despois falaremos da cartografía de Carmela Porteiro, pero, digamos, en pequeniño. Son, como estamos donde estamos, a que nos corresponde é a biobibliografía de Ángeles Alvariño, que tamén renovaremos, porque, xa ten moitos anos. As biobibliografías se compoñen dun pequeno texto biográfico, extras cos materiais, obra, artigos, e neste caso hai un documento de obra de Ángeles Alvariño, feitos por ela, despois unha serie de extras que falan dela, unha galería fotográfica e neste caso ligazóns. Temos biobibliografías individuais, biobibliografías colectivas. Unha das colectivas coas que se conecta moi ben a Ángeles Alvariño é coa residencia da residencia de señoritas en Madrid, que é unha das galegas residentes na residencia galega, na residencia de señoritas de Madrid. Cada biobibliografía ten unha autoría individual, neste momento temos 144, e xustamente por o proceso de renovación no que estamos metidas desde finais de 2018, cambio de base de datos e todas estas cuestións, de momento, a última biobibliografía data de decembro do ano pasado, de 2018. Outro dos elementos que ten o álbum de mulleres son o que lle chamamos liñas do tempo, unha interactiva que de momento chega únicamente hasta 2007, unha cronoloxía. Temos tamén unha versión en PDF, que é un documento extenso e que de momento hasta 2018 foi renovado anualmente. É un documento PDF que xa non o abro, porque así non perdemos tempo, que total temos un cuarto de hora nada máis. Vos convido a que o visitedes e vexades en que consiste. Outro dos espacios que temos no álbum de mulleres son os especiais, en Real e Marzo, o que máis ven o caso hoxe o de Mulleres e Mar, que existe de 2008, pasou por un par de renovacións, pero todavía hai que darlle un novo aire. Ten un par de galerías fotográficas, unha serie de documentos históricos ou de interese, xornadas ou encontros que se celebraron desde 95, unha serie de biografías vinculadas e algún que outro vídeo, para que o vexades con calma. Noutro que podedes topar documentación relativa a Mulleres e Mar é a muller galega, estereotipos e crítica, que é un dos elementos que incluímos este ano. Se ben non incluímos ninguna biobibliografía, si incluímos dos especiais. A muller galega, estereotipos e crítica e viaxeiras por Galicia. En este, xuntamos diferentes artigos da muller vista desde o que é a muller galega
vista desde diferentes ópticas. Como vedes, vos abrín primeiro o de Mulleres e Mar para que vexades a diferencia de en algo se nos nota a mudanza, despois vos abrín o pero ahora vamos a ver que xa ten outro aspecto e se debe, bueno, pues a esa mudanza que estamos dando e digamos que por eso ten este aspecto de hibridaxe, digamos, o álbum de mulleres neste momento. No apartado hemeroteca se debe, o apartado hemeroteca ten que ver con todo o proceso de recuperación de documentación en memoria do movimento feminista organizado e tamén da memoria das mulleres, porque xustamente nas revistas feministas galegas, neste caso, a primeira documentación, os primeiros esforzos por recuperar a memoria das mulleres. Esta hemeroteca se vai construindo moi paseniñamente desde 2005, anualmente vamos engadindo novos títulos e en este momento temos 14 cabeceiras. Cabeceiras vinculadas coa actividade das mulleres no sindicalismo, mulleres feministas no sindicalismo. Temos tamén exemplos moi bellos, como, por exemplo, Alborada do 69 das mulleres democráticas galegas, que son estas cosas así tan belliñas, pero que dá moito agarimo velas e tocalas, e que nos, en este caso, esta revista nos fala sobre todo das loitas da construción naval do Ferrol, e, bueno, vai na mesma liña porque está feito por mulleres das MDM, que non sei se sabedes, están vinculadas con comisións obreiras, e, bueno, nos falan de toda, bueno, da participación das mulleres sobre todo neso, da participación das mulleres nas loitas do sector naval, digamos, de anos 70. Engadimos desde hai 3 anos, en 28 de marzo, tamén revistas vinculadas co decorrer da liberación sexual, do que agora coñecemos como movimento XLTBI+. Bueno, vamos a entrar nunha. A Saia recibe o seu nome, a Saia, da primeira revista feminista que se publicou en galego, e vamos a ver a través desta revista as partes nas que se compón. A parte de facer un breve resumen o sea, cada unha dos cabezallos conta con estas partes. Entón, a parte de facer unha presentación da revista, que, desde logo, o tema que nos trae hoxe aquí, o Mulleres e Mar, tamén está reflectido en moitas destas revistas. Estamos falando eso, esta revista é de anos 80, sacou solamente 2 números, e, bueno, aquí o que vades a topar, pois isto, a descripción bibliográfica, en que consiste. Abaixo de todo hai unha cousa que lle chamamos índice documentado. Bueno, olvidei comentar, isto é a Saia, é unha actividade que realiza a Comisión de Igualdade hasta ahora, a partir de agora CEDIF, coa DUC, o Centro de Recherche da Dona de Cataluña. Concretamente, Elena González é unha das coordinadoras da publicación. Podedes descargar un índice documentado, que é un índice minucioso que vai máis alá do que presentan as propias revistas, onde comentamos tantos artigos como as fotografías, que a hora de traballar coas revistas e a hora de usalas como fonte documental é unha boa axuda. Logo, desde aquí, ao pé de cada revista, hai un resumo de cada número. E agora te fecho un resumen de cada número, o índice natural da propia revista. E, bueno, despois podedes ver a digitalización da revista en sí, en toda completa. Máis cousas que podemos atopar desde o álbum de mulleres que podemos visitar son todas e cada unha das xornadas que se organizaron desde a liña Comisión de Xénero, Comisión de Igualdade e agora CEDIF, e é onde van a figurar todo o que gravamos sobre esta xornada de hoxe, máis a documentación anexa se poderá visitar a través deste espazo na súa nova versión, espero, claro. As ligazóns de interese
quero destacar das ligazóns de interese, bueno, están divididas en categorías, as visitades e tal, poderedes ver que hai moitas ligazóns que xa non funcionan. Sirve para chamar a atención da cantidad de proxectos que nestes 14 anos naceron relativos ás mulleres, non solamente en Galicia, sino fora de Galicia, a cantidad de proxectos que naceron, morreron, e que é necesario poñer o foco aí para ver como podemos facer para que esa documentación, ese acervo documental propio, pois non se perda. Todavía algo que temos que pensar. Finalmente, chegamos ás cartografías que presentamos, por supuesto, coa de Carmela Porteiro. Hai que chegar a ela a través dun paso intermedio, neste momento, e chegamos a ela. Vos falaba, cando os falaba das biobibliografías, que había cuestións en común entre as cartografías e as biobibliografías polos apartados que se compoñen. Pero que teñen as cartografías que, bueno, se fai un traballo de documentación longo. De feito, empezamos a contactar con Carmela Porteiro alá por xaneiro, febreiro, non? E se conta sempre coa colaboración das protagonistas e familiares, non? Para localizar todo o acervo documental que nos permita poñelo a disposición e crear isto que chamamos cartografías. As cartografías, unha vez que entredes, vamos ao final a ver esta parte de aquí, que é unha cronoloxía, pero aquí temos un índice que nos leva á presentación inicial, que como sucedía nas biobibliografías, unha pequena biografía, non? Que permita a xente que... Porque, o sea, o que pretendemos sempre co álbum é que haxa dúas versións. Aquela daquelas persoas que, sin querer afondar na persoa ou na cuestión que se está tratando, poda ter unha idea aproximada, e, pois, eso, pois, a biografía nos pode dar, pois, eso, pequeñas liñas, pinceladas da vida de Carmela Porteiro, pero despois temos elementos para poder aprofundar máis. Hai un apartado con obra de, que se compón de artigos que ven individualmente ou de maneira colectiva, son de unha das autoras Carmela Porteiro, por non decir a única, xunta un total de 28 artigos, o sea, clicando e desachegar a coñecer todos e cada un destes artigos. Hai un total de 28 artigos. O primeiro data de 1978 e o último, de 2012. Con obra sobre exactamente o mesmo, só que neste caso temos, o sea, son artigos que falan sobre Carmela Porteiro. Neste caso xuntamos tantos que se publicaron en libros como en revistas especializadas como na prensa. Ainda non fixemos esa separación coa prensa que viñamos facendo hasta agora, pero como vos decía, estamos en obras. En ligazóns, pois, bueno, hai 3 ligazóns que nos conducen, nos permiten ampliar a información sobre Carmela Porteiro. Unha é da Xunta de Galicia, outra é o que se conserva en Dialnet sobre ela, e unha entrada do Ministerio da Presidencia que lle fixeron a Carmela Porteiro. Nos vídeos hai 2 que se refiren a un par de conferencias que Carmela Porteiro impartiu aos xornadas nas que participou na Universidade de Vigo, e despois, bueno, temos o botón de créditos das persoas que, bueno, tivemos e temos que ver na construción desta cartografía, e finalmente a todo unha longa lista de agradecementos. Outra cuestión, temos unha galería fotográfica perfecta, preciosa, que nos facilitou, por suposto, Carmela Porteiro, e que nos permite facer un percorrido fotográfico a través do seu propio álbum de fotos. O paso rápido porque non temos tempo, pero oides pasar ben véndoa, está claro, porque moitas das persoas que estades aquí se vos recoñecen as fotos, e bien, e aquí están, para que o disfrutedes con calma. E finalmente, bueno, esta é o que lle chamamos a cronoloxía.
que son pequenos textos acompañados de ilustracións que van desde, que, bueno, tamén eso, están construídos a base de materiais que nos, do propio arquivo de Carmela Porteiro, e vamos percorrendo a súa vida, pois eso, a través de imaxes e pequenos textos. Espero que o disfrutedes moito, que saquedes moitísimo partido, e bueno, e nada máis. Moitísimas gracias. Les sigo dando. Que longa. Moitas grazas. O deixo ir hasta o final? Moi ben, pois mentras vos preparades. Pero que o final é 2019, eh? Desde logo me volvín loca buscando peixes e aprendendo nomes científicos dos peixes que non sabía. Iso é certo. Se me fixeron pequeniñas. Eu creo que se non nos... Mira que vamos no 96, que esta señora ten unha vida moi longa. O vedes comprando.